Mas eu quedei aí com os 3 nenos, mas os 3 estava embaraçada, era pequena. Por iniciativa de Maria José, começou a arrecadar para comprar a casa. Ele era un chaval novo, un mariñeiro, tiña 2 nenos, un en camiño, morriu de repente, o sea que de un día para outro aparecido morto con un ataque ao corazón. Entonces, claro, ela quedaba desamparada totalmente. Dixían que fixemos unha reunión co pueblo, decidimos, mira, pasou isto, todo o mundo, a verdade, que a familia estaba conmocionado pola morte do rapaz, todo o mundo dixo si avante. A xente avante, a xente volcouse, a xente colaborou. Pensaram arrecadando cartos com rifas, não? Sí. Com contos beneficentes, com petos. Non sei, eu, por exemplo, que foi primeiro chamei a Manolo Martín, non? Porque sabía que Manolo Martín sí que facía cousas benéficas en Muxía, fixo partidos e tal. E pois eu fui xa, que pertenecía a Amigos de Galicia, e xa nos puso en contacto con Bustos, non é? O presidente. E naquele momento que os chamamos a eles, tiñamos o que é xa comprada a casa. Tiñamos comprada a casa, un pouco xa encamiñado que é a construción, desde a fundación, desde o seu presidente, dixéronos que eles podían darnos a tella co tellado, as vigetas xa non las daba outra empresa tamén, darnos a tella po tellado. Oye, foi unha aportación moi grande, e despois faltábanos a cociña, que tamén, sin cociña realmente, nos supoñía un gasto grande. O imposto, nós pretendemos en todo momento tomamos en conta, porque é unha cantidad de cartos, a verdade é que é moita cantidad de cartos que hai que pagar de impuestos. Entón, nós en todo momento contábamos con poderamos facer o que lle poderamos facer a casa, porque a cociña sí que é esencial, non? Pero pois o mueble se non o pode ter, pois xa, a mellor ela cando pode iba metendo, pero os cartos os impuestos sí que os temos no banco para donarlos a ela, para que, o sea, darlle a casa sin cargas, vamos. Pero bueno, nos contamos con 15.000 ou así de euros ou máis, moi elevada, pero o que hai? Aí tes un globo, este vai ser o salón, a cociña, ves, a cociña de peles tamén non la donaron, ainda está por acabar porque estamos gravar isto donaron. A situación que a miña sentiuse moi identificada con eles. Hai que ter en conta que non sei quen camelle no pueblo. Sí que quedaron persoas viudas anteriormente, nos tempos pode quedar, pero sempre tes a un amparo dunha persona, teñen un apoio, teñen un terreniño que ir facendo, ou teñen algo, pero eles non tiñan nada. E non fomos nós solas, foi a xente toda de Camelle, que tuvo aí vendendo rifas, que tuvo poñendo petos, que tuvo donando carto. Ai, que se non fora por elas, que son daqui, non tinha pensado. Gracias a todo o mundo que colaborou, o pueblo de Camelle, os pueblos veciños, a tanta xente, empresas que colaboraron con nós, traballadores que aportaron o seu traballo gratuitamente, Amigos de Galicia, por supuesto, moi agradecidas. Eu mesmo tenho que mirar por eles, claro, depois no futuro, claro, tenho que mirar por um trabalho, tudo. Isso, muitísimas gracias a todo mundo.